sin dicirvos que a alma deste coro, que como vos dicía ao principio, está cumplindo ahora 10 anos, e desde o seu principio ainda hai voces que iniciaron este coro. Pero desde o seu principio, a alma deste coro, da aula de adultos e do Conservatorio de Viveiro como director, chámase Antonio Álvarez Negro. Recordo tamén agradezco a catedral que temos este
a declaración de Patrimonio da Humanidade. En nome do Concello de Mondoñedo, en primer lugar, como que felicitar pola calidade musical, pero tamén polo bo ambiente de compañerismo que podemos xa percibir na primeira actuación. Pero, ademais disso, iso evidentemente para todos, especialmente para Suso, que tiña esa ilusión de poder actuar na súa casa, porque o que era vildoniense de corazón é o vivo en Viveiro, o vivo en Bilbao, o vivo en Madrid. Esta xestión que se fraguou, non a sei, pois, porque o que é vildoniense é sempre, e o que é a última cidade como a Mondoñedo tamén ten que ser de sempre, pois, igualmente espero que volva, para mí é un equipo do grupo contaros e permitir que cumpliras ese pequeno sono, pois, para a miña responsabilidade, en nome de todos os compañeros da corporación, que hai varios que son aquí, pois damos a máis profunda enhoraboa, damos a medida e a gratuidade, por suposto, ao agradecemento de que nos dediquedes a todos os vildonienses por ese gran recordación. Así que, volver cando poderes, aquí tedes a vosa casa, que cada ano podedes cumplir un pedacillo dese soño, que a mí pareceu que tiña eso aí con moita ilusión, pois estamos encantados de compartir aquí. Jesús en el